Hola, Anuska, ¿qué tal? Muy Hola, buenas que tal? tardes. Moi boa tarde. Que alegría me dá ver sempre a Anuska por aquí. Primeiro, porque xa indica que a fin de semana está máis Está a cerca. porta. Claro, porque sempre Eu chego xa os viño xoves abrir pola a porta tarde. do fin de semana. E despois esa felicidade que irradia sempre, ese sorriso dos beizos, esa alegría que nos trae sempre de fora. E hoxe temos motivos para estar moi alegres aquí neste Temos programa, moitos, Anuska. pero Sí. eu teño os, cotidianos. Sí. Pero cal é o motivo que... Mira, pois resulta que o noso programa, o da tarde, é candidato aos premios Celtic Media na categoría de entretenimientos. Sí, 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 sí. Que guai! Entón, estamos Pero, moi contentos. o sea, é unha nova. Sí, Mira, sí. Iago. Sí, estou enterando agora. Ai, pois, Sí, estamos moitísima moi felices. suerte. Moi merecido. E despois temos a Kiko Novoa, candidato a presentador do ano, ou como que non, na categoría de humor, e a propia Radio Galega na categoría de emisora do ano. A ver se nos temos 4 premios. Pois, Estaría bueno, fantástico. polo menos un par deles, Eso, sabe? eso. Mira, como se di nestes Que casos, o importante xa é estar aí nominado Sí, e que conten... sí, é contigo. que polo menos dan por sentado de Sí. que estamos aquí. Aí está. Moi E despois ben. hai premio mellor que mellor, pero xa estar Sí. aí é... Se un Algo logro. que che enche de Satisfacción. alegría. Sí. Sí. É a satisfacción que temos aquí cada xoves nesta horta con Nuska Chousa e a satisfacción que teñen os ointes de ver que cada semana hai resposta cumprida á súa pregunta. Eu encantadísima de poder axudar. Pois veña, imos aló. Vamos alá, Iago. Por aquí nos Juan Antonio de Pontevedra que lle regalaron unhas vides de viña que non necesitan sulfato. E a pregunta é, que podo botarlle para que enraíce? O sea, mellor é que non lle bote nada. As bridas, como lle chamou vides, bueno, nós chamamoslle bridas, cando se poda a viña, eu penso que agora xa vai algo tarde, o mellor xa é o mellor de un pouco máis de tempo. O mellor para que boten raíces é abarbalas, que sería coller os tallos máis dereitiños, que sean máis retos e tal, que estean máis sans, dun tamaño así de gordo, na radio é difícil. O que ven sendo 2 dedos de Nuska, non? Sí, máis ou menos ou así, un pouco máis gordo que o dedo gordo, pero claro, dependendo de que como teñas o dedo gordo. Que hai xente que está moi gordo. Claro. Entón, puñelas todas xuntas, enterradas todas xuntas, en un sitio onde non lle dea sol, que non sea encharcado, porque se enraízan elas. O sea, abárbanse así, póñense todas xuntas enterradas na terra, cando se cortan da viña, para que boten barbas. Eso chamase abarbar. Ahora, non me creo nada que haga unha cepa de viña, por moi modificada que estea genéticamente, que non necesite sulfatos. É máis co clima que estamos tendo, porque as temperaturas, agora, estamos tendo 20-25 grados. Eu penso que a humedade relativa chega aos 90 ou pasa. É casi imposible que non haga fungos. O sea, que unha cepa de viña non necesite sulfatos. Teño que velo. Hai que velo con estes ollitos. Sí, porque non mo creo. Algo sempre hai que botar, porque senón non vai a viña avante. Pero bueno, póñense abarbados a botar barbas. Todos xuntiños. Por aquí dinos a nosa incondicional Celia Extremaduro dende Amoedo. Como non? Dinos fixen os sementeiros dos tomates, pero non me quedou claro un detalle. O estar as sementes no papel, ponse semente cara arriba ou cara abaixo da terra. Que é o que rompe o papel? A raíz ou o brote? Esta é unha técnica miña que me gusta a mí facer, porque as sementes dos tomates son tan miúdas que despois, se as plantas moi xuntas, as plantas son moi débiles, porque nacen todas logran salir arriba, e se nacen demasiado xuntas, o que fan é estalotar o tallo, e son moi delgadiños. Depois, cando separas unha planta de outra planta, a planta é débil e pode non ir arriba. Entón, eu xa separo en servilletas, e xa secan co seu espacio vital, digamos, marcado. Dá igual como poña a servilleta, boca arriba, boca abaixo, non existe unha boca arriba ou un boca abaixo para unha semente tan pequena. O que rompe a servilleta non é nin o tallo nin a raíz. A servilleta desfaise, descompónse ca humedade que lle aportamos á terra para que chegue a germinar unha semente. Co cal, dá igual que a poña como queira, porque a servilleta desfaise e vai a salir moi ben o tomate. Que estamos en tempo xa en finales, ou se estamos na reta final de empezar xa a plantar tomates, aínda que seamos de Lugo ou de Ourense, porque despois non dá tempo a medraren as plantas para plantalas. Todo máis a finales de abril. Entón, reta final de plantación. Moi ben.
Por aquí dinos un ointe, Nusca, tes falado nalgúnha canle? Cantas tes? Bueno, claro, as distintas redes son que iba a decir, Supoño vale, que vale. sí, que sí. Tes falado nalgúnha canle, supoño que se referirá en algún vídeo, das túas que poucas plantas se poden chamar invasivas. Eu quería que me deras consello para desfacerme dunha herbácea, non sei o nome, pero mando foto, como así fixo, que se reproduce só con mirala, caenme follas o chan e ali Moi nace. gráfico iso con mirala xa se reproduce. Facendo matas e tapando o que encontra por diante. Se a tapo cunha lona, aletárgase e volve medrar cando saco o plástico. Tenme amargado, vaya. Xa. A ver, hai plantas que... Esta é un amor de hombre, chamas así. Esa é a mítica, non? Que Este hai en amor moitos de hombre, sitios. sí, dase en humedales onde haba un pouquiño de sombra ou así, dase genial. Si lle dá o sol tamén se vai a dar ben. É verdad que casi con miralas aprende, porque ademais vai por rizoma, donde colla un pouquiño de humedade de terra, xa bote raíz para facer outra planta diferente. Pero eu non tanto a poñería como unha planta invasiva, chamase amor de hombre, ou niña en barco. De feito, esta dáse moi ben e témola como a planta mala, pero hai outras variedades de esta planta que as compramos porque se dan un pouquiño menos millor e non son tan invasivas, entre comillas, valen unha pasta, o sea que son carísimas. Pero bueno, eu esta non lle teño manía ningunha. É verdad que será moi ben, pero tamén é verdad que é forrajeira, que a poden comer as galiñas, que lles encanta, que a poden comer calquera os animales, as vacas, e incluso a podemos comer nós. E hai algúns tipos desta planta que se poden facer como refrescos con burbujas, poñéndose a fermentar, que é unha que é moi parecida a esta, pero que é como rosa pola parte de abaixo. Como terminar con ela? Si quere acabar definitivamente, ou sal ao sitio ben, con sal, ou simplemente aportándolle moito calor, porque agora hai queimadores como se foran brasas, pasaslle por encima, e se non, pois con paciencia ir arrancando, e dándolle as galiñas aos animales, e así. Se poden hacer así de con solo mirar todas as verduras, non? Sí, claro. Sí, a verdade é que Sí, pero vouche dicir unha cousa, se os repolos se deran como se dá esta planta, chamaríamoslle planta invasora. E non a comeríamos. Claro, Comeríamos claro. outras que nos valerían pois máis cartos, pero ti imagínate que o repolo ou a lechuga se reproduxira como esta planta. Pois como a temos entre os pés, non lle daríamos o aprecio que ten. E esta realmente non é mala. O sea, sí que se dá moi ben, pero aprobe porque se día moi ben, tampouco non hai que poñerlle a categoría de mala erva ou así, non? Entón, eu diríalle que viva, que conviva. Claro, porque non afecta a outros tipos de cultivos de plantas, non? Sí, pode afectar porque esta quer nacer ela sola pode ser alta, incluso pode medrar como un pouquiño alta. Pero no sitio do cultivo é moi fácil de arrancar, non ten unhas raíces fondas que teñas que coller a lajoña como unha silveira ou que teñas problema como a tintorera que se dá, expándese por toda a horta, é un problemón. Esta non, onde a ves arráncala con 2 dedos, o sea, é moi fácil de arrancar. Entón, pois nada, aprender a convivir como co da velutina. Non queda outra. Mira, Nusca, que saibas que esta semana chegaron os audios, que a verdade é que facía tempo que non chegaba. Sí. Un ointe mandounos un audio que pasa que era un pouquiño longo e como non tiña ninguna consulta, temos que darlle prioridade porque non temos moito tempo, Vale. pero que saibades que todo lle facemos chegar a Nusca, ou seja que ese audio Sí. tamén lle chegou. Sí, que me chegou. Pero temos outro audio que si que ten unha dúbida un pouco máis pequeniña, a ver se non lo podedes poñer. Ajá. Moi boas. Teño unha pregunta para Nusca sobre o vermicompost, que eu quería facer vermicompost e preguntábame se podo escoller as miñocas que teño na miña horta para metelas nunha caixa e facer o vermicompost ou se teño que comprar unhas miñocas especiais. Moitas gracias. Apertas. Moitísimas gracias pola consulta. Pois mira, posiblemente na horta teñas as miñocas autóctonas e as miñocas que se chaman californianas. Para facer unha vermicomposteira necesitamos que as miñocas que poñemos ali, que queiran estar ali, e a nosa autóctona, esa que conocemos que é a grandota, non vale para a vermicompostadora. Non por nada, porque fai igualmente un compost bo. O que pasa que non sabe vivir en cautiverio, nin sabe vivir en comuna. O sea, nunca verás miñocas das nosas vivir todas xuntas, viven solitarias. E outro motivo é porque as nosas viven como para baixo, o sea, viven
introducíndose moito na terra. Entón, a característica que teñen as miñocas californianas é que gústalles vivir na parte de arriba, iso é buenísimo, porque así sempre van a ir a comer donde lle poñemos a comida, para nós é moi cómodo. Gústalles vivir en comuna, en dentro de unha masán media podrida pode haber 2000 pesas de bichocas vivindo todas en maraña, encántalles vivir así. E a terceira é que viven ben en cautiverio, non necesitan estar nin solitarias nin vivindo así por aí. Co cal, a mellor bichoca para poñer nunha vermicomposteira, é a única, é a californiana, que non é de California, o sea, que hai polo mundo inteiro. E posiblemente teña as dúas. Eu, se non a sabe reconocer, pídolle que me mande unha foto que me pode mandar a través das miñas canles ou bueno, en YouTube non se pode, pero en Instagram ou en Facebook podeme mandar unha foto en calquera dos meus publicacións, non ten por que ser un específico de bichocas, e que me mande a foto. Eu reconóxollas. E se son das californianas, pois sí, que as pode poñer na súa vermicomposteira, non ten por que compralas. Pois veña, amiga, anímate. Veña, e ánimo. Vai chegar a Nusca esa imaxe. Por aquí dignos, teño esa planta que nace polos camiños, que é a flor branca, que sabe a allo, que algunha vez creo que temos falado dela. Sí. Seguro que Nusca sabe do que falo. Pregunta, as follas tamén se comen? Dinos que non pode mandar foto que nese momento non estaba na casa, pero creo que xa te fas unha idea de cal. Sí, eu fago unha idea, pero mira, é moi arriscado dicirlle a alguén sí, esa planta que me estás describindo é a que se pode comer. Claro. Sempre que hai unha planta comestible, hai outra que posiblemente non sexa comestible, ou como mínimo é moi amarga, e que non vas a poder consumila. Co cal é moi arriscado, pero hai un allo silvestre que ahora mismo está empezando a florecer en toda a súa plenitud, que se pode comer completamente todo, tanto as flores como os tallos, como as follas, como o pequeno bulbo que ten debaixo. Non me atrevo a dicir se é que ten ela, así que, como a miña anterior pregunta, que me mande foto para... De todos os xeitos teño en tareas pendientes facer un vídeo para enseñar e non ter dúbida ninguna de que o allo silvestre que estás vendo é o que se pode comer. Veña, última. Última, veña. Quería preguntarlle a Nusca cando empezamos a facer sementeiros de cabaciña, que vouche traducir así, que é calabacín en castelán, vale? De cabaciña ou de pounos, etc. Ou seja, que de outras verduras. E se hai que ter en conta as lúas. Sí, sempre hai que ter en conta a lúa, tanto para a sementeira como para o plantón, como para trasplantar plantas. Ou eu, polo menos, sí que teño en conta. Por exemplo, para pimentos iría tarde, pimentos e berenjenas xa non vai chegar a tempo, vai ter que comprar as plantas, así a modo genérico, pero as curcubitáceas, que é das que fala, calabacín, pepino, calabaza, sandía, melón, lufa, todas esas está ahora mismo en tempo de plantalas, o sea, que as pode semillar, eu de feito ainda non as semillín todas, non, hai algunhas que ainda non semillín, esta semana posiblemente xa empezarei a sementalas. Estamos ca luna en crescente, é un bon momento para semillar curcubitáceas. Por exemplo, lechugas non, porque nos podían ir a grelo e esperaría 2 semanas máis. Pero ahora mismo, tal como está a luna, e tal como está o clima, e tal como está todo, curcubitáceas xa a terra, o sea, calabacíns, pepinos, pepinillos, sandías, melóns, todo ese tipo de chismes. De produtos varios. Pois nos ata aquí chegamos. Chegamos hasta aquí, este foi breve e intenso, Intensísimo, como cada xoves pola tarde. Grazas, Nusca, cuídate. Veña, Deca, hasta a semana, un bico. Son as 5.